Múltiples zonas da comarca de Valdeorras levan xa varios días sufrindo problemas coa subministración de auga. A causa reside nas choivas das últimas xornadas que, nunha das áreas máis afectadas pola vaga de lumes deste verán, arrastraron cinza e restos dos incendios ata as captacións de diversos concellos. Entre eles atópase a rúa, onde hai xa varios días a auga da villa comezou a sair de cor marrón en varias zonas. Desde que empezou a chover así un pouquiño fuerte, pois, claro, agora ben moi turbia. Isto é a consecuencia dos incendios, por suposto, porque, a ver, isto está todo queimado, entonces agora, pois, ao chover baixo arrastra e ven aos depósitos. Ante esta situación que imposibilita o consumo da rede pública, especialmente para asearse ou cociñar, dende o Concello víronse obrigados a repartir agua embotellada entre a veciñanza. Con todo, a previsión meteorolóxica non invita optimismo. Agoira precipitacións na zona cara a finais da vindeira semana, polo que os veciños da zona non ven claro unha solución para o problema a curto prazo. Penso que non hai a solución é que deixe de chover. Ou preparar de outra maneira os depósitos, non sei. Vou tratar de poñer uns filtros un pouco fuertes porque creo que vai ser así todo o inverno, mentras este chovendo vai ser así. A ver, porque a solución aí non vai ser moi fácil.